Eu pensaba que iba a ser máis fácil, porque os anos non me facían caso. É unha cousa nova que non sabía facer e aprendí a facer. A mí o primeiro día foi difícil, pero logo xa sabía como había que facer e xa me gustaba. Pois sí, porque o ano pasado viña moita xente e era un traballo bastante complicado. Pero este ano é ao revés. Por exemplo, ali na mesa dos préstamos moi poucas veces pasa alguén para coller prestado un libro ou para devolverlo. Tamén notei un cambio que resulta que cando se fixo as dúas partes da biblioteca, ao principio esta era a sala que estaba destinada a facer traballos e que iba a estar máis silenciosa, pero co paso do tempo converteuse no ao contrario. Esta só sea máis ruidosa e onde están os libros un pouco máis silenciosa. Recoller o material cando acaba o recreo. Que a maioría dos nenos facían moito caso. Cando ten unha dúbida sobre onde se atopa algo ou cando está indecisa ou non sei, ese tipo de cousas. Ordenar os libros. Que os niños a veces están haciendo el loco. Y yo recuerdo una vez que estaba arreglando una cosa y fue una niña pequeña y se me tiró así. Que yo un día le tuve que reñir a una niña porque hiciera la voltereta lateral en vez de la Que a veces estou no ordenador para que alguén colla un libro, pero nadie colle nada. As veces cando os nenos estaban xogando nos ordenadores, nas tablets, cando decíamos que se acababa o tempo e non nos as devolvían e querían xogar máis. Quitanos trucos. Que veñan todos mezclados. Que os nenos lean máis e non estén dando tempo xogando aos xogos. Quitar los juegos y que hagan más libros, porque los niños siempre están jugando a los ordenadores, los iPads y a muy pocos que leen. Que cando xoven ou lean non faigan tanto barullo porque molestan aos demais. Que os nenos levense ben, porque moitas veces pode dar vergonza. Facer máis manualidades. Hai xente de Comprar máis libros adecuados para ir de quinto e sexto. Fai uns anos había un xogo para a biblioteca que era de pistas non sei que foi porque na miña clase non sei se se apuntou alguén, pero era por grupos e había que buscar pistas para a biblioteca. Eu creo que iba a ser divertido, pero non sei se se sigue xogando. Sí, porque mola ser xogando e jugar aos nenos. Sí, porque a mí nunca me coincidió aquí que fuera un aburrimiento, porque siempre me coincidía que había muchos niños cuando Non, porque queren xogar ao fútbol. No, porque quiero poder fútbol. Sí, porque gustame a experiencia e hai veces que o recreo é aburrido, entonces vengo aquí a axudar a xente. Sí, porque, como este ano se me dormía uns días porque quería xogar, e iso, este ano intentarei vir máis días, pero non podo. Eu sí, porque aos nenos, nós cando éramos máis pequenos, o mellor cando íbamos en primeiro, non había axudantes, nos gustaría que o fueran, entonces así os nenos teñen axudantes aquí. Sí, porque a mí me gusta ver cómo los niños juegan y me gustan mucho los niños pequeños. Sí, porque, a ver, a mí me gusta jugar con los nenos pequeños, por eso. Non sei, me gusta moito axudar a...
Sí, eu creo que estaría ben adentrar aos nenos máis pequenos nese mundillo, porque eu aseguro que é unha experiencia moi boa. Eu creo que xa dixeron que sí que se podía, pero hai unha máquina de impresora 3D ali ao lado dos ordenadores, gustaría que se podía utilizar libremente. Teño outra idea tamén, porque hai unos legos que se poden utilizar para programar co iPad, non se poden utilizar nos recreos de momento, pero se tamén se puxera unha especie de turnos para poder utilizar, por exemplo, un día unha clase, outro día outra, pois entón poderíase utilizar ese tipo de legos que se poden programar.